Cal é a proposta dos grupos de cara aos vindeiros 4 anos no que se refire a establecer relacións institucionais? Empezando por Aida Filgueira. En Alternativa Meca temos moi claro que goberne quen goberne na Deputación, goberne quen goberne na Xunta, goberne quen goberne no Estado, os partidos que estamos nos concellos temos que ir a pedir coa nosa mellor cara, coa nosa mellor sonrisa, todo canto nos están a demandar e todo canto necesitamos os veciños do Grove. En estes últimos anos, as relacións coa Diputación de Pontevedra, nos dous últimos coa Xunta de Galicia, foron de un confrontamento que o único que conseguiu foi que esa débeda, que esa falla de xestión que os 8 anos anteriores do Partido Popular tamén se traduxeron en non conseguir absolutamente nada para o pobo do Grove, fora absolutamente a mesma. E non solamente se pode culpar a Xunta, que ten culpa, e non solamente se pode culpar a Diputación, que ten culpa. Hai que darse conta que hai que saber pedir, hai que saber acudir ás institucións co debido respeto e que cando se levan as cousas documentadas e argumentadas hai resultados. Hai resultados como, por exemplo, a xestión que fixeron as nais da AMPA do Rosalía de Castro, que as obras empezaron, están aí. E hai resultados como as xestións que fixo, por exemplo, o Club de Remo Amegrove e os resultados están aí. Por eso reiteramos que nos guste máis ou nos guste menos quen este a gobernar, vamos a representar o Grove, vamos a representar os intereses dos veciños e vamos a tratar de conseguir cousas para o Grove dende o respeto e coa mellor cara que poidamos. E, lóxicamente, documentados e argumentados. Non se vai por ir. Candidato do Partido Galeguista Demócrata. Dende as nosas concellerías e desde o Goberno do Grove, do Partido Galeguista Demócrata, sempre distinguimos pola boa relación con todas as institucións, Xunta de Galicia, Deputación ou Goberno de España. Outra cousa ben diferente que algunha destas institucións por non foran de ter este mismo, digamos, cariño que tiñamos nos con elas. Polo tanto, podía traer aquí cartas enviadas que nunca tuveron resposta, pero cando falamos, xa saleu aquí varias veces, o complexo deportivo, a piscina, desde que nos chegamos ao goberno, co anterior bipartito, estuvemos traballando, buscando novo suelo, poñendo en todo momento unha disposición plena e chegamos hasta no propio pleno do Concello do Grove no ano 2008 a ceder estes terreos á Xunta de Galicia. Cando mudou o novo goberno, trasladóuselle nese mismo mes ao novo secretario xeral para Deporte unha carta invitando a vir ao Concello de Grove para poder seguir negociando estas instalacións. Saben os veciños do Grove canto tardaron en respostar a esa carta? 16 meses. 16 meses tardaron en responder ao Concello de Grove por unha demanda histórica. Ni máis ni menos que 16 meses. E a culpa é nosa. Despois escoito aquí que non sabemos pedir ou non sabemos ir, que hai que ir con xamóns, con centolos, porque non só que vamos é con educación, vamos con cartas, pedindo, por favor, citas e reunións. E o que queremos é que se nos respete, e se respete o pobo do Grove. Ni máis ni menos. Moitas gracias. Señor Taboada. Pregolle brevedade que estas últimas intervencións. Como sempre, se me computo o tempo, verá que me debe usted bastante tempo. Non, que va. Vamos a ver, o caciquismo está fortemente enraizado na cultura e na política galega. Mais, a pesar disso, a xente de esquerdas non compartimos nin entendemos este xeito de facer as cousas tan injusto e antidemocrático. As administracións públicas son de todos e de todas. O goberno da Xunta de Galicia é o goberno de todos os galegos e galegas. Non é dos votantes do Partido Popular. O mesmo é aplicable á Diputación de Pontevedra ou calquer outra administración pública. É preciso expulsar aos caciques das institucións. Por outra banda, mentres continúe esta lacra, deberemos saber convivir con ela. O señor Cacabelos non soubo manter unha boa relacións institucionales, non só o seu famoso conflito co señor Louzán, senón que tampouco soubo relacionarse co goberno do bipartito, presidido por un home do seu partido, o señor Pérez Touriño, quen mantivo a débeda histórica da Xunta respecto ao Concello do Grove. Gracias. Francisco Pérez. As relacións institucionales son outra ferramenta máis de traballo dun goberno municipal. É necesario que se leve que haxa relacións fluidas, cordiales. É o que son nós que somos. Os galeguistas son persoas de diálogo e de consenso.
entendemos que debe haber unha relación o máis fluida posible. Eso non quere decir que hai que ser sumisos, que son cousas moi distintas. O entendemento, o diálogo, a persistencia forma parte do bagaxe dun bo político da vida municipal, e iso é que a veces non pasa. Todos sabemos e todos xa coñecemos a altura da película un pouco como nos tratan algúns entes políticos da periferia, vale? Todos conocemos xa un poquinho como a distintas varas de medir que ten a veces a Diputación e algunhas consellerías da Xunta de Galicia. E non por eso debemos sentar en confrontacións directas. O que debemos é ser hábiles e saber xestionar os tempos. Iso é o que debemos facer. E iso é o que debemos pedir aos nosos políticos. Que sepan tratar ese tipo de relacións e que se sepan impoñer cando estén xestionando e pedíndolle ás distintas concellerías e diputacións. Aí está a clave. Por lo tanto, sumisión evidentemente non, pero xestión, tenacidade, dedicación e tempo sí. Señor Cacabelos. Sí, moitas gracias. En este apartado teño que reconocer que teño moito que aprender e agora acabo de escoitar verdadeiros expertos en relaciones institucionales. Eu entendía que como alcalde, enviando cartas, fases, solicitando reunións, e aquí teño unha carpeta de boa parte das reunións solicitadas aos diferentes responsables da Xunta e da Diputación, creo que era máis que suficiente. O que debe ser unha relación normal entre dúas institucións. Respeto. E que non é respeto a Cacabelos, é respeto aos veciños e as veciñas do Grove, porque como alcalde represento a todos. Eu creo que esa era o canal e a forma de solicitar un faz, unha carta, unha chamada telefónica cando nos podemos ver. Pero que isto é como en moitas facetas da vida. Dous non discuten se un non quere e dous non se reúnen se un non dá esa reunión. Ahora ben, se nos critica e se me está criticando directamente da falta de xestión do bipartito, presidente Touriño, se algún dos presentes co que vou ler agora pensa que estou mentindo, por favor que mo diga e yo demostrarei. Son, como dicía ao principio, realidades. E dar 6 millóns de euros, depósitos de agua, canalización da agua do Salnés, a actuación de entrada en Ardia, Xoán 23, aparcamento no Corgo, dársena de embarcacións de pasaxe, convenio CIPES, subvención de festa do marisco, barredora, 3 vehículos de policía local, edificio administrativo, actuación en Virxen das Mareas, actuación en Estonllo, 3 obradoiros de emprego, e así podía continuar hasta 15 millóns de euros invertidos polo goberno bipartito da Xunta de Galicia no ano 2005-2007. Gracias. 2 anos de Miguel Pérez e 2 anos meus. E a cambio, Xunta de Galicia nos trae o POL, a pousada e a eliminación do convenio do Centro de Saúde. Eso é... Señor Pérez. Con esta salida por peteneras, desviándose do tema que nos ocupábamos, demóstrase perfectamente cal foi a realidade das relacións entre o Concello do Grove e as demais institucións. Pero debo decir que este foi un dos asuntos que verdadeiramente máis traballou o noso alcalde, no que máis se afanou. Coidouno especialmente. Na primeira etapa do mandato dedicouse a facer de correa de transmisión do que lle decían en Santiago, sin afanarse en comprobar que aquelo tiña algún tipo de sustento. Más tarde o pudemos comprobar, era ningún. E logo o discurso mudou radicalmente cando hai ese cambio de goberno en Santiago, que a Xunta de Galicia, que hasta marzo era maravilloso, o día seguinte empeza a recibir os mesmos zambombazos que a Diputación de Pontevedra. Non me escribe, non me llama, non me mima, moitas cartas, pero detrás de cada unha desas misivas 2 días antes se largaban semejantes zambombazos nos medios de comunicación que así era imposible. Pero, ollo, isto
Sucedía tamén aquí no Grove, porque non hai que olvidarse das relacións do noso Concello cos seus administrados, cos veciños, e que pregunten a veciños e a colectivos cal foi o trato que recibiron durante estes anos do goberno. Remata este turno el señor Álvarez de Sada. Efectivamente, para que as relacións funcionen ben é necesario que haxa disposición e diálogo para que eso sea así. Eu, personalmente, teño que agradecer, ademais, incluso algunhas áreas do actual goberno da Xunta, e hai que reconocelo, coa cal en algúns momentos se pode tratar, se pudo chegar a algúns acordos. Non é certo tampouco que en todas as áreas fose igual, e en especial coa Diputación. E eu creo que todas as administracións teñen que ir da man, pero ir da man tamén para os mesmos obxectivos. O que non pode ser é que uns estemos defendendo intereses que sí está demandando a xente e que outros estén defendendo outros intereses que realmente ninguén pideu aquí, como se falou aquí da Pousada ou de outros casos. Eso é o que non pode ser. Por lo tanto, nos apostamos para que eso sexa unha realidade, pero todos da mesma man e do mesmo camiño. E para eso tamén é importante, porque o próximo día 22 tamén vamos a escoller os representantes das diputacións e, por lo tanto, nos apostamos para que as diputacións empecen xa, dunha vez por todas, a reducírselle competencias e que eses cartos empecen a ser distribuídos polos concellos e pola propia Xunta de Galicia. Temos que deixar de duplicar competencias e, ademais, con estas actitudes. Moitas gracias. No. Quero facer unha declaración porque non podo permitir que se digan cousas que non son certas. Se acaba de dicir que non hai sustento ningún da relación que eu tiña ou das trámites que fixen coa Xunta. Deixoche contestar. Copia do convenio de construción para o Centro de Saúde asinado pola anterior Conselleira de Sanidade. Isto é unha realidade, un convenio asinado. Copia a adxudicación do proxecto para estudio do Porto Deportivo polo anterior presidente de Portos. Isto tamén é unha realidade. E outra realidade en relacións institucionales é que, Miguel, ti me acompañaste con Aida e con Carlos para debatir coa Xunta o POL e pouco caso nos fixeron. Polo tanto, tampouco hai moi boa relación. Medio minuto para contestar, pechamos este. Un minuto e é suficiente. Creo que xa se dixo antes. É certo que fomos xuntos a esa xuntanza propiciada por quen lles fala, porque tuvemos que tirarlle da chaqueta para ir a Santiago porque non se daba un paso, e fomos a Santiago, ademais, que todo hai que decilo, coas demandas que habían preparado os colectivos sociais, porque o Concello non había dado un paso. A Xunta ofreceu toda a colaboración posible e nunca se utilizou. Bueno,